Entroido é unha das festas máis antigas que se celebra en Europa. A súa orixe está nas celebracións das tarefas agrarias e da chegada da primavera. En Galicia temos moita tradición de entroido. E dos 313 concellos que hai, imos ver como se celebra nos demais zona. Comezamos por Verín, onde o celebran así desde o século XVI. O seu entroido comeza o xoves de compadres e logo ven o domingo corredoiro, onde se ven os cigarróns correndo pola vila. Segue co xoves de comadres, berres de compadreo, domingo de entroido, luns faleleiro e o martes de entroido. Por se non fose pouco, aínda falta o domingo de piñatas. As personaxes máis coñecidas do entroido de Verín son os cigarróns. Os traxes chegan a pesar 25 kilos. Levan unha máscara engalonada con motivos animais ou vegetais. Camisa branca con garabata, chaqueta con galóns e na cintura un cinto cheo de chocas. Tamén levan unha zamarra coa que fustigan a que non mantén o espírito do entroido. Seguimos con Laza e co entroido máis enxebre de todos. Teñen 6 grandes días. O venres de folións percorren a vila con fachos de lume, pero o máis impresionante é o luns borralleiro, onde se tiran fariña pola mañá e pola tarde trapos cheos de barro con formigas avivadas en vinagre. As personaxes máis coñecidas do entroido de Laza son os periqueiros e van vestidos igual que os cigarróns de Verín. En Xinzo de Limia celebra o entroido máis longo de España, xa que dura 5 fins de semana. As personaxes máis famosas son as pantallas, que se encargan de que todo o mundo vaya disfrazado, obrigando ao que non, a pagar unha rolda. Levan na man dúas vexigas de vacas secas e infladas que golpean entre sí. Visten camisa e calzóns brancos, abrigo vermello e zapatos negros. A careta é dunha soa peza, ten cara de demo e só está pintada con motivos astrais. Pero hai moitos máis. Entroido fora das terras de Monterrey. Na zona de Ulla, por Santiago, Teo, Touro, A Estrada, Silleda, están os coñecidos como xenerais do Ulla. Van ataviados con vistosos uniformes e percorren a vila a cabalo. Os actos centrais son os atranques, algo así como discursións en ton de burla. En Viana do Bolo, tamén en Ourense, celébrase o entroido máis antigo de Galicia. As persoaxes máis coñecidas son os boteiros e os folións. Os boteiros tapan a cara cunha carauta rematada nun gran penacho e levan un traxe multicolor. Saltan sobre un pau para manter a orde e abrirlle os pasos aos folións. Os folións van en grupo e tocan os tambores ou ferramentas agrícolas para espantar os malos espíritus. Na provincia de Lugo, nos máis coñecidos é o de Chantada. As personaxes principais son os volantes, ataviados cunha vistosa indumentaria chea de fitas de cores. Estes son os máis famosos, pero ao longo de toda a xeografía galega hai grandes desfiles de comparsas, como o da Coruña, Foz, Lourenzao, Pontevedra. O que sí que nos une a todos son as ganas de festa e a gastronomía destas datas. O rei e o porco. Oink, oink. A cachucha ou cacheira, as orellas, o rabo, o lacón, os chourizos, a androlla ou o telo. Adoitan aparecer nos cocidos de todas as casas. Acompañadas de saborosas sobremesas, como as filloas, a bica, as orellas, as flores de entroido.
Portugal, meu companheiro.